100 artistas da comarca expoñen no Museo do Gravado de Artes as súas creacións. A iniciativa márcase no encontro de creadores e creadoras do Garbanza. Un cento de artistas da nosa comarca están a exhibir as súas creacións no Museo do Gravado de Artes no marco do encontro de creadoras e creadores do Garbanza, unha iniciativa integrada pola Mostra Barbantia, a oitava Sala Cero e a un e unha manda de pezas para Isaac Díaz Pardo de Xente do Barbanza na Sala 2. A inauguración das mostras e presentación do catálogo tivo lugar o venres pola noite nun acto presidido pola Concelleira de Cultura de Ribeira. Esta iniciativa naceu case hai xa unha década cun obxectivo claro: servir de escaparate para os traballos artísticos do Barbanza, tomar o pulso á nosa situación artística, reunir os nosos creadores e creadoras co seu público. Os sucesivos catálogos da mostra permiten xa ter unha idea sintética, pero clara, da nosa riqueza artística, das diferentes artes e das diferentes técnicas. Máis dun cento de artistas pasaron por estas salas cultivando diferentes disciplinas, dende a pintura, a escultura, o gravado, o debuxo, o esmalte, a collage, o deseño, a videocreación, a performance, a música. Un gozo para o espírito e a mente, e a mellor maneira de valorar a pluralidade de miradas sobre o mundo. A colaboración entre o Concello de Ribeira, Museo do Gravado de Artes e Barbantia creou a Mostra Barbantia RT, coa intención de amosar aos habitantes da Península do Barbanza a riqueza e o pulo dos seus artistas en todas as disciplinas das artes. Este é o encontro da consolidación desta exposición bianual, a oitava. E vós sodes os grandes protagonistas. Barbantia ten pouco que facer salvo a infraestructura e a intendencia. Hoxe vos sodes os grandes protagonistas e a quen hai que homenaxear. E digo tamén por unha cousa importante. Digo porque en cada encontro houbo un catálogo destas características, máis ou menos importante, que recolle a memoria dos encontros. Isto non é a primeira vez que o reclamo en todas as exposicións con todos os artistas. A Concelleira de Cultura de Ribeira, María San Pedro, aproveitou a súa intervención para poñer en valor o traballo dos artistas e do museo. Nós creemos que temos que poñer en valor, que temos que falar deles e que vós, os que hoxe nos acompañades, pois tamén sexades esa voz para falar dos nosos artistas. Que saibamos, pois, entre todos, poñelos en valor, dar a coñecer este espacio, este museo, onde se ven auténticas obras de arte no día de hoxe e que van a estar aquí, pois, durante casi dous meses. Tamén quixera poñer en valor, pois, esas persoas que levades expoñendo en Barbantia Arte dende o primeiro día, como poden ser, pois, Beiras, o Maestro Ayaso, Maralla, Esther, en fin, un montón de artistas que hoxe nos acompañades aquí, pero os que tamén chegades novos este ano. Temos aquí en primeira línea a Goretti, que tamén, pois, dende logo, hai que agradecer esos novos talentos, esas ganas de volver a crear cultura e de estar presentes en todo o que é a cultura barbanzá. Así mesmo, hai unha sala dedicada en homenaxe a Isaac Díaz Pardo, onde se recollen as obras que distintos artistas do Barbanza fixeron durante os anos 2020 e 2021 e que nunca se expuxeron ao público. Nesta sala poderán verse os debuxos de libro, unha presa de dibuxos feitos por Isaac Díaz Pardo de Xente do seu Rueiro, así como distintas obras de artistas da contorna.